de Dios, pero antes indagamos nas relacións entre Vicente Risco e o ocultismo grazas ás investigacións de Félix Castro, que foron, por certo, premiadas e publicadas pola Fundación do Autor Ourensán. O Liceo de Ourense é un lugar emblemático de xuntanza, de reunións, e aquí seguro que todos eles tiveron que pasar as súas veladas e o seu tempo. Esa é unha obra bastante divulgativa referida ao ocultismo na presencia da vida e obra de Vicente Risco, para que se vexa a importancia na influencia do seu pensamento. Non houve ningunha obra que collera punto por punto todas as citas e as referencias de ocultismo na obra de Risco, tamén na súa vida, e as xuntara para dar un panorama global do que podía significar. Foi unha moda, o do ocultismo, se ten aposto como unha moda pasaxeira xunto con outras, orientalismo, etc., pero realmente ele estaba verdadeiramente interesado no ocultismo e así o reflectiu en toda a súa obra hasta a súa morte. En Pontevedra foi onde houve un núcleo teosófico importante en Galicia, xunto con Coruña e Ferrol. Ali fundárase o grupo teosófico Marco Aurelio, que o fundou Javier Pintos Fonseca, que era corredor de comercio, unha persoa importante na sociedade pontevedresa daquel entón, Alfredo Rodríguez Aldao, que era da familia dos Aldao, importante familia de Bueu e de Pontevedra, pero este señor vivía en Madrid, era xornalista ali, e foi o que fixo de canle de comunicación da teosofía madrileña ca galega. O caso que lle acontece ao doutor Albeiros é unha noveliña, un relato curto, digamos, pero realmente está envolto en ambiente ocultista, esotérico, e na Porta de Palla é un pouco o contrario, sendo unha novela moi ocultista en moitos rasgos, sin embargo non pon claro ningunha cita, porque claro, foi publicada nunha época que todo eso estaba censurado e perseguido. Entón realmente todas as ensinanzas ocultistas que aparecen na obra veñen en boca dos propios persoaxes da novela. O indagar no arquivo de teósofos que hai no arquivo da memoria histórica en Salamanca, xa de paso busquei se había información de Risco e ali foi onde estaban as cartas que dirixira o Risco a Manuel Treviño, que era o presidente da Sociedade Teosófica.